Hola, que tal? Saúdos e moi boas tardes. Benvidos Oriente Asturiano, benvidos a Llanes, a séptima prova do Supercampeonato de España de Rallys. Un campeonato que diría Deus o asfalto. As dúas últimas citas serán sobre a terra. Un campeonato que chega, xa saben, cos tres tenores asturianos loitando polo cetro. Chega con Alejandro Cachón, con Diego Rulova e con José Antonio Coete Suárez. Os tres chegaban a esta cita con dúas victorias cada un neste campeonato, nas seis citas que realizaron anteriormente. Chegaba con Alejandro Cachón, líder. E aí temos xa preparados para desfrutar deste último treito, o de Tres Grandas, de 5,82 kilómetros, o treito máis curto deste Rally Villa de Llanes que chega a súa 47ª edición. Hoxe, esta tarde, para comentar este último treito, aguardamos os resultados que están agora mesmo sendo provisionais, a Jorge Cajiao. Jorge, que tal? Moi boas tardes. Que tal? Moi boas tardes. Rally de Villa de Llanes, un rally moi cambiante, no que agora mesmo, non sei se podemos dicir que está todo decidido ou non, porque nuns treitos tan deslizantes e tan perigosos todo pode acontecer, pero bueno, chegamos a este último treito con Ruilova líder, con 5 segundos e 4 décimas sobre Alejandro Cachón e José Antonio Coete Suárez terceiro a 16 segundos. En principio, esas tres posicións, salvo debacle, vai ser difícil que se movan, si quizáis a loita polo cuarto e quinto posto con Alberto Ordóñez a un 0,7 e na quinta posición de frente a Arena a un 0,9, é dicir, menos de 2 segundos entre Ordóñez e Arena. Sexto é o primeiro galego, Álvaro Muñiz, a un 20 a 11 segundos de Frente Arena, un Álvaro que foi recortando durante algúns treitos desta tarde, pero que é moi complicado. Pola túa experiencia, estando como está, vemos aí ese treito complicado, revirado, a xente creo que non vai arriscar, vai ser difícil que se movan as posicións, máis la dese cuarto e quinto posto. Bueno, eu creo que o primeiro posto aínda se pode decidir, aínda son 5 segundos e 5 kilómetros, é difícil que, bueno, se non comete ningún erro Ruilova, pois que lle quiten o primeiro posto, pero bueno, todo pode pasar, e o que sí que ten máis pelea e o que os que teñen que loitar máis son Ordóñez e Fren con esa distancia que lle separa, que son algo menos de 2 segundos, así que eu creo que vamos ter un pouco de pelea que ver aquí nas imaxes, neste treito que está todo húmedo, moi resbaladizo, xa o decía na primeira pasada antes os pilotos, así que, bueno, a ver que nos depara. Agora mesmo se veña que non chove, e de feito as previsións daban como que non ia chover neste treito, pero claro, estamos, xa o comentabas ti antes fora de micro, nun rally moi peculiar, non? Nun rally que Llanes está na costa, pero que os treitos están pois nesa serra que está moi pegadiña a costa asturiana, sobre todo a esa zona oriental moi preto de Cantabria, e que ademais podes atoparte nos bucles un treito que está moi esbradizo e outro non completamente seco, pero sí para montar rodas de seco, incluso no mesmo treito, non? Que hai zonas é complicado escoller os neumáticos. Sí, o Rally de Llanes é moi peculiar neste sentido, porque todos os anos pasa igual, ao final a zona das asistencias e todo están abaixo no pueblo de Llanes, bueno, ao final ali sempre fai moito mellor tempo que arriba onde son os treitos, como ti ben dis, pasa a cornisa esa que fai un cambio radical de tempo e os treitos todos están hacia o interior do continente, así que bueno, o rally é moi complicado, o tema de rodas, o que decías ti dos treitos, pois sí que é complicado, porque eu cando corrí no 2022 pois me teño encontrado un treito ao principio seco, despois non paraba de chover, no medio tiñas unha niebla que non se vía un metro, e despois chegar a final de tramo e outra vez húmedo e casi seco, entón é complicado. Vemos ademais aí reflectido nas imaxes como este treito, que ten unha primeira zona aparentemente bastante rápida, pero é moi técnico, zona estreita, chegas a un pobo xusto nese vértice, na parte esquerda que vían das súas imaxes. O comezo do treito, os dous primeiros quilómetros son pola parte sur desa serra, pola parte que mira cara a León,
Xusto nese cruce que estamos vendo agora mesmo, nesa especie de chicán que marca a organización para baixar a velocidade dos pilotos, pasas á parte norte da serra. Dicir, igual, ata hai dúas climatoloxías completamente diferentes. De feito, vemos aí, unha néboa mesta na parte inicial, unha parte máis clara, sobre todo na saída. Aí temos a clasificación, como chega ata este último treito. Con Diego Rulova líder, a 5,4 segundos Alejandro Cachón, terceiro José Antonio Coete Suárez, a 16,3. Non sei se pensas, os que non estean informados do que aconteceu neste rally durante toda a xornada, tanto de onte como de hoxe, o treito de Nueva Labra, o treito que era o primeiro da mañá e tamén a súa segunda pasada, foron neutralizados pola mala presenza, pola mala situación do público. Eran os treitos máis longos de todo o rally. Non sei se isto afecta aos pilotos ou non, non sei se incluso se pode afectar o teu compañero equipo a Coete Suárez, que non sei se nos treitos longos podería facer valer a súa maior experiencia con respecto a Alejandro ou a Diego. O feito é que é unha pena que por culpa da colocación do público, que unha organización vexa como un dos treitos é neutralizado, e os pilotos, que tamén se están xogando moito, pois vexan que non poden facer o que viñeron a facer. Sí, ao final nós como pilotos sempre queremos correr, non? É o que vamos. E ao final a xente, nós o que facemos, aparte de correr, é dar unha imaxe ao público, unha diversión, unha forma de pasar un bo día. A verdad que a nós non nos gusta nada estas situacións, neste caso, pois seguramente a José Antonio e algún máis lle afeitou máis que a outros, porque, bueno, ao final era un tramo de 20 kilómetros, se naturalizaron as dúas pasadas, son 40 kilómetros, casi medio rally se te descuidas, que poderían pasar moitas cousas e poderíase marcar moitas diferencias, non? E ao final, non é bonito, non? Que a xente, pois, sempre se lle recalca moito con vídeos e organización e todo, que se poña en sitios elevados, sitios seguros, nunca detrás da cinta roxa. Bueno, é un pouco iso. Na primeira pasada parece ser que foi por iso, pola xente mal situada, e na segunda pasada, pois, parece ser que lle deu un infarto a unha persoa do público e tuvo que entrar a ambulancia, e por iso xa non deu tempo a que se realizara o treito. Pois 40 kilómetros menos deste rally, claro, Coete evidentemente necesita cantos máis kilómetros mellor, non só para recuperar distancias, senón porque son treitos onde poden pasar moitas cousas e onde os seus rivais polo campeonato pois poden ter algún tipo de percance, porque lembramos, agora mesmo Coete chega ou vai rematar este rally, se non acontece, cun abandono, non pode restar, non pode ter máis erros no que queda de campeonato. Ruilova, se gaña este rally, achegarase e moito a Alejandro Cachón e podría descartar ese 14º posto de Ourense. E Cachón, por agora, non tivo ningún tipo de erro, non tivo ningún tipo de percance. Sería o máis perxudicado, en teoría, por ter que restar unha proba. Ainda así, Alejandro é el líder do campeonato. Paso que pase nesta proba. Aí temos xa o primeiro piloto, Josep Bassas, o décimo, lembramos, nestes últimos treitos, por métodos organizativos, non? A organización, nunca mellor dito, pois faino en orde inversa, non? Para que o último en chegar deses 10 primeiros, tamén para facer un mellor producto audiovisual televisivo, sexa, en principio, o que chegaba líder ata este treito, que non é outro que Diego Ruilova. Vemos un treito, non sei se o está tomando Josep un pouquiño máis relaxado ou non, pero o certo é que unha zona se mella rápida, non? Esta primeira. Sí, a primeira parte inicial aparece que é bastante fluida e rápida. Agora mesmo Bassas e Javi Villa, que é o seguinte que vai sair, van loitando pola primeira posición da Copa Toyota. Vai Javi Villa primeiro a 7 segundos de Bassas, así que seguramente Bassas, pois, intente recortarlle ese margen, a ver se lle dá para lograr a victoria, pero vai ser difícil. Escoitaba antes a Javi Villa, precisamente o que vemos en imaxes, un ilustre da montaña asturiana, da montaña nacional, porque está sempre presente nos campeonatos de España de montaña.
que se volveu todo loco o tema da elección de neumáticos, que moitas veces xa case é que importante en este tipo de rallies, en este tipo de condicións, a labor dos Ovier, poder telos, poder disfrutar deles, que non todos os pilotos poden estar moitas veces un Ovier, e non sei se canto tempo pasan antes dese treito para que a información sexa máis precisa, porque moitas veces as condicións tan cambiantes como Asturias, ademais, que igual cae un chaparrón e de repente para, se dá tempo a que a esa información xa caduque. Sí, moitas veces caduca, porque ao final se empeza o treito a 7:30 da tarde, os obreros pois suelen pasar sobre as 6:15, entre unha hora e cuarto, unha hora antes do primeiro participante, ou incluso ás veces antes, incluso ás hora e media, incluso hora 45. Entón, ao final hai moito tempo entre medio que claro, que é moi impredecible decir que nese tempo, pois, oi, agora está todo seco, igual non chove, pode salir con rodas de choiva, non, é moi complicado ese tema. Jorge, ti vendo como está agora mesmo o piso que temos nas imaxes, podendo elexir agora mesmo, que xa sabemos que non se pode elexir agora mesmo, que isto xa vende un bucle anterior, que montaría seco? Pois nas imaxes sempre engaña, non? Parece que está seco, pero ao final seguramente estea bastante húmedo. É deslizante, incluso por suciedade que se mete, se pues, semana pasada. Parecendo como está aí, que parece que está húmedo tirando a seco, montaría rodas medias de seco, xa. Pero claro, como é un bucle enteiro, o tramo anterior, o principio, por exemplo, José Antonio pois arriesgou, montou 4 rodas de seco, decía cando chegou a meta que, bueno, que a primeira parte do tramo estaba seco e despois da mitad para adiante estaba húmedo e mollado, con lo cual non lle favoreceron. Lle favoreceu a primeira zona do treito e a parte final non. De feito, os tramos, os tempos intermedio iba mellor que os demais nos primeiros parciales e despois xa foi a peor por culpa disso. Aí temos a Gil Membrado, outra das sensacións deste campeonato, deste supercampeonato, rapaz moi mozo, que xunto a Jandri López cada vez vai dando pasos de xigante, quen sabe se estará loitando aí dentro duns anos por ese título do supercampeonato. Ti que tuviste a oportunidade de competir contra eles no Rally Rías Baixas. Non estabas no teu mellor momento, lembramos como pasaches, como sufriches, non? Pero, pois, por exemplo, falaba con nos Dani Verdomás, que, por certo, agora mesmo está liderando o Rally Ourense Ribeira Sacra con 11 segundos sobre Alberto Meira, aprobado a penúltima cita do Campeonato Galego de Rallys, e dicía Dani Verdomás, que ata que corres aquí e ves os tempos, non te das conta do nivel que teñen. Realmente están agora mesmo con eses peldaños tan arriba con respecto ao resto. Tan difícil é estar ao seu nivel agora mesmo destes tres tenores que lle chamamos. Sí, a verdad que seguirlle o ritmo é moi difícil, é moi complicado. A verdad que os tres están un nivel moi, moi, moi alto, prácticamente sen erros ningún. Sí que é certo que o ritmo que van, pois, é normal que un pinche ou un teña un roce contra unha valla ou calquera cousa, porque ao final aí pestañeas dúas veces e xa te estás fora da carretera, non? Ese ritmo non hai margen ningún. Pero bueno, sí que é certo que, bueno, hai sempre un segundo grupo, non? Que non está longe deles, pero para chegar esos 2-3 segundos que están sempre por detrás, a veces é imposible, claro, non sabes onde rascar. Viámolo no Rally Princesa de Asturias, onde as libradas que tiveron os tres, bueno, de feito cohete, pois tivo ese abandono, pero as libradas que foran dan medo realmente velas repetidas. Seguramente dentro do vehículo vos non o notades tanto, pero ves dende fora, o rápido que van e meten auténtico medo. Se eles tres, se Javi Villa, non sei se lle daba para adiantar o catalán a Javi Villa, que evidentemente era moi curtiño este treito, en principio, salvo de Bacle. Ganaría neste caso Javi Villa e segundo Pep Basas a 5 segundos de Javi, a moi pouquiño, levaron todo o rally loitando un con outro, se pasaba primeiro un, despois o outro. Así que eu creo que tanto un como outro fixo un rally estupendo, así que son... Pero agora chegan dúas citas de terra. Chamame a atención, non? Que o supercampeonato vai a rematar con dúas citas de terra
é o que é, hai repartidas e a cousa está así montada. Crees que alguén pode ser máis beneficiado que outro pola terra? Hombre, a verdade, non sei que decirche. Eu creo que o Toyota en terra vai moi ben. Eu casi que bueno, calquera dos tres, quizás Diego Rui Lobo é o que ten menos experiencia subido son coche estas características en terra. José Antonio, que máis ten experiencia completamente, sí, a diferencia mundial, de todos. Nacional. A verdad que a terra José se lle dá moi ben, é moi espectacular e os tempos sempre lle salen moi ben, así que vai ser dúas carreiras duras, pero de correr moito. E aí temos o galego, case, non vou dicir o único, porque había, tiñamos a outros, Alejandro Medín, a máis pilotos tamén nesa Copa Hyundai, pero era case o único representante galego que tentaba estar na zona alta, o campeón, o que che roubaba, ou o que competía contra ti, e nos dabades pois unha espectacular loita o ano pasado no Cera, no Campeonato de España de rallies de asfalto, que estaba facendo un gran rally e que xa o temos en saída. Un Álvaro Moñiz que nos sorprendeu pois que estives aí loitando con poucos rallies esta temporada, pois aí que podes estar aí loitando con todo un Efraín Llarena que ten experiencia europea este ano. Sí, é un rally que sei que lle gusta moito a él, de feito creo que xa o leva correndo os últimos 3 ou 4 anos. A verdade que xa dentro do primeiro treito de ontes pois xa fixo moi bons tempos loitando contra Efren, estando sempre cos tempos de Efren. A verdade que dá gusto, non? Al final, como decíamos antes, hai o grupo dos tres asturianos e despois o segundo grupo que está Efren, estaría Álvaro, Ordóñez e demais. Aí temos ao propio Efren con ese Hyundai buscando pois esa loita, non? Que queda agora mesmo xunto a Alberto Ordóñez, esa loita polo cuarto posto, un Efren que, se non lembro mal, está correndo coa unidade de Iván Ares, pois que por desgraza, xa o sabemos, deixou provisionalmente este supercampeonato, senón estaría dando guerra, porque hai que dicir, é un dato que me sorprendía hoxe, neste rally Villa de Llanes, nos últimos 5 anos... É un luxo poder vivir tamén sempre en directo algunha destas ondas, porque, como en dicías, unha cousa é a imaxe aérea, na que o piso semella seco, e outra é o que estamos vendo, non? Que hai zonas máis sucias, zonas onde non sabes se está máis húmedo ou non, sempre nos aporta información que vos os pilotos o vedes en primeira persoa, pero que nos, moitas veces, non a temos, non? Sí, ao final, cando vas aí dentro,
sabes ti como está realmente, non? A mí me pasa moito cando lle pregunto aos amigos que están no treito que mándame unha foto do treito tal como está o tempo tal, pero claro, de como está na foto a cando pasa realmente o ves con os teus ollos, viste, hai diferencia, non? Al final é complicado acertar cando está así o tempo tan cambiante. Nesta situación Llanes é sempre así, xa todo o mundo que vai correr Llanes xa ten que ter claro que vai pasar, pero bueno, aquí neste caso creo que xa está tirando húmedo hacia seco casi todo, así que eu creo que está para correr 100%, así que bueno. Estamos vendo esa onboard de Fren de Arena, casi o treito completo. Temos a Álvaro Muñiz xa na liña de meta, facendo scratch, 10 segundos máis rápido que Sergi Pérez. Veremos en canto chega precisamente o piloto, Efren Llarena, esa loita con Alberto Ordoñez. Lembremos que ten que recurtarlle 1,8 segundos. De feito, digamos que non sei se se percibe ou non, se se vai atacando ou non, non? Nesas onboard. Vos, os pilotos, sabedelo ou non? Para min vades todos rápidos, pero non sei se vos sabedes se vai arriscando ou non. Eu, cando vou dentro do coche correndo, sí que sei cando vou máis ao límite ou non, non? Pero despois, en cambio, cando vexo un onboard de que, o sea, acabo un tramo e digo eu, non había máis por onde ir, non subindo por as paredes, despois chego a casa, vexo o onboard e sempre digo, joder, parece que vou parado, non? Non, as cámaras realmente non dan a impresión que realmente a velocidade que vamos e os riscos que temos. Fren Llarena, por certo, 3.29, 7 décimas mellor que Álvaro Muñiz. En teoría, Alberto Ordóñez tería que facer máis ou menos 3.31 para perder o cuarto posto. Con facer menos de 3.31, Alberto remataría cuarto, un gran posto para o piloto local. Sí, Ordóñez, a verdad que... Con oso pintor. Justo. Ordóñez, a verdad que este ano está demostrando ter un ritmo alto, xa no Cera, no campeonato de Cera de Castro, xa o está demostrando. Unha pena aí no Rally de Adeje que rompeu unha rótula, porque estábamos aí en boa posición para sumar uns puntos moi importantes, xusto peleando tamén pola cabeza. Bueno, aquí vemos no primeiro intermedio, na mitad do treito, que bueno, xa marca aquí que vai un segundo peor que os cracks, así que veremos, está por aí, peleando a ver se lle dá restado este diferencia de treito que queda. Agora mesmo en 2,5 km tería 9 décimas aínda que manter Alberto Ñez con Efren Llarena. Aí temos nas imaxes a Alejandro Cachón, o líder deste supercampeonato, que en principio non vai poder sumar o seu segundo rally Villa de Llanes. Gañou no ano 2022, o ano pasado a victoria foi para Coete Suárez, no 21 foi a victoria para Iván Ares, no 19 para Pepe López e no 18 Miguel Fuster. Como dicíamos, nos últimos 5 anos, 5 gañadores diferentes. No ano 2017 hai que remontarse ata ese ano, ata aí 7 anos, pois para buscar un piloto que repite, e sería o propio Iván, o piloto de Cam. A Bastida Alberto Ordóñez, nun Cera, no que, simplemente aproveitando que está aquí Jorge Gajeao, lembramos que a vindeira cita é o Rally da Vendimia, o 12 de outubro, ese fin de semana do Pilar, marcha líder con 100 puntos, Enrique Cruz, o Canario segundo con 88, Luis Vilariño terceiro con 57 e Alberto Ordóñez, tras ese abandono na última cita no Villa de Adeje, cuarto con 52 puntos. Confiados para ese Rally da Vendimia? Sí, completamente. Xa me tarda moito despois deste parón, porque desde outro último rally, pois xa van ser 3 meses que case non nos subimos ao coche, e a verdad que estar parado pois notase bastante, non? De feito, este fin de semana fomos correr un rally spring a Talavera da Reina, o primeiro bucle sufrimos un pouco, a nivel de percepción outra vez de todo, non? De reflexos e de todo, pero bueno, ao final esta xente que está todo o día subido nos coches é a forma de ter ese ritmo, de ter a forma física e todo, e o ritmo que teñen, para facelo o ritmo ese, teñes que estar subido no coche todos os días. Pois toda a sorte do mundo nese Rally de Vendimia, logo chegarán la Nucía e rematarán no Rally de Teruel do Cera, no que vai líder Jorge Gajiao, actualmente é o subcampeón
deste certamen. Aí temos a Julio Luis Vela, o copiloto de Diego Ruilova, que, como dicimos, está a 5 km de sumar o seu primeiro Rally Villa de Llanes, e finalmente chegou Efraín Llarena, 3.29, tan só 6 décimas, é dicir, Alberto Ordóñez, que mantivo esa cuarta posición. Agora mesmo os crea Chepa Efraín, Alberto Ordóñez, 3.29, 6 décimas, Ollo Coete Suárez, 3.20, calcou o mesmo tempo que Efraín Llarena. Hai menos diferencias que no primeiro treto, que no TC Plus. Non sei se estaba máis complicado, quizáis, a esas alturas. Creo que a choiva era máis recente e que fixo que o piso estivese, creo que máis deslizante que o que está agora mesmo, porque chamaba a atención que había diferencias incluso de 2 segundos, 2 segundos e medio, que en 5 km entre esta xente que vai o 110% é moi difícil de ver, non? Moitas veces en 20 km non hai case medio segundo. En un tramo corto hai moito máis, sí que é certo. Na anterior pasada sí que estaba pior o tramo, que estaba completamente húmedo. De feito, había zonas que estaban bastante molladas, pero bueno, aquí xa vemos que están mellor. Mira, agora mesmo o scratch para Efraín, segundo Alberto Ordóñez, terceiro sería Coete Suárez, igualado con Alberto Ordóñez, e cuarto Álvaro Muñiz, que vai rematar na sexta posición deste Rally Villa de Llanes. Veremos agora Cachón, pois mira, un 49 no tempo intermedio, perde 8 décimas, estaría máis ou menos en tempos de loitarlle ese scratch a Efraín Llarena, pero evidentemente nesta parte final, ademais, que moi técnica, onde podes cometer un erro e botar todo o traste, hai que chegar á liña de meta, non? E sumar puntos e pensar xa na terra, na vindeira cita, que será o 19 de outubro no Rally RAC, na Costa Dourada. Non sei se é máis difícil, sempre dicides, non? Os pilotos, cando levantades o pé, cando queredes ir despacio, é cando máis se cometen os erros. Pero aquí entendo que les van concentrados. Sí, eu creo que ningún levanta o pé o 100%, porque ao final levantar o pé é moi difícil de regular, teño 10 segundos de ventaxa, non vou arriscar tanto, é casi imposible, eu diría. Eu, polo menos, me é casi imposible facelo, sinceramente, teño que ir sempre con un ritmo bueno para non cometer erros, porque ao final non vas concentrado, non? Vas pensando, non vou arriscar aquí, non vou meter esta roda aquí nesta cuneta, e ao final o que faz é desconcentrarte, e o que faz, sin darte conta, vas perdendo o tempo todo o tramo. Cando chegues á meta, pois ao final podes perder o rally. No, e Cachón non foi despacio, eh? Marca o scratch, 3.27, 6 décimas. Evidentemente, Alejandro Cachón tiña que, sobre todo, estar a eses segundos, tiña que arriscar o máximo, por si acaso lle pasaba algo a Diego Ruilova, que polo de agora, no tempo intermedio, tamén está sendo máis rápido que Cachón, eh? No tempo intermedio, sí, agora saca 9 décimas. Salían a 5 segundos un do outro para luchar pola victoria do rally, e agora mesmo, como diste, Cachón xa chegou á meta, mellorou o tempo da primeira pasada, e bueno, no intermedio Diego Ruilova, pois de momento vai 0.9 mellor. Ningún dos dous se relaxou, nin moito menos, nin deu por... Houbo loita ata o final, ainda que pareza que non, os kilómetros son os que son, non? Posiblemente, quizáis, se fose un trayecto de 20 kilómetros ou de 15, pois non sei se habería máis que contar, porque evidentemente aí podes ter unha picada dunha roda, podes ter un susto e logo xa vas moi marcado durante todo o trayecto. Os 5 km daban para o que daban, ainda así apretou moito Alejandro Cachón, e haberá que ver se Diego Ruilova, pois, remata o rally como el desexe, non? Que é sendo máis rápido. Por certo, Cachón viso perxudicado onte por esa monta de neumáticos. Ás veces semella que va, é un treito tal, pero moitas veces o que perde nun treito tal como van estes é moi difícil xa de recuperarlo. É moi, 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 moi difícil, porque ao final ti date conta que as diferencias que están tendo normalmente este trío de cabeza, que ao final non hai ningún segundo de diferencia por treito, e cando cometes un erro así, que é moi fácil de cometer, recortar 5 ou 6 segundos é casi imposible. Entón, bueno, aquí vemos a Diego Ruilova, sí, que bueno, xa chegou a meta, e bueno, ao final Pues calcaron o tempo. Calcaron o tempo, Cachón e Diego, así que é o que falamos, non? Viñan
facendo o mellor tempo Diego Ruilova e ao final calcan o mesmo tempo, non? Bueno, ao final levas a vitoria a Diego por 5,4 segundos respecto a Cachón, José Antonio terceiro a 18,3, así que, bueno, outro rally máis que están o trío... Sí, o trío Calavera, non? Sí. Os tenores que, pois, facendo un poquinho de contas, aí temos esa clasificación, Ruilova primeiro, segundo Alejandro Cachón, terceiro José Antonio Suárez, cuarto Alberto Ordóñez xa a 1,09, a 1,2 Efrén Llarena, es decir, nun segundo, cuarto e quinto, Álvaro Moñiz, que non estivo lonxe, a 12,4 segundos do quinto posto, remata na sexta posición, a pesar de que estos son os que loitan polo campeonato. Lembramos que hai moitas, aquí había o desafío Peugeot, aquí estaba tamén a Copa Hyundai, a Beca, e que hai moitos tamén títulos en xogo. Esta, o vencedor, a Ledicia de Diego Ruilova, o Traviano, que vence por primeira vez neste Rally Villa de Llanes e que suma a terceira victoria da temporada. Gañou na terceira cita. No Sierra Morena, creo. No, Sierra Morena foi... Sí, se estaba mirando a Cacho. En Sierra Morena e en nos Rías Baixas. Concreto, que estábamos ali nos Rías Baixas falando con... Terceira victoria, pois mira, xa moralmente xa colle quizáis leva tres el, dúas coete e dúas Cacho. A pesar de que agora mesmo, facendo as contas, facíamos as antes, en brutos... Iría primeiro Cachón con 234 puntos, logo Ruilova con 212 puntos, e terceiro Coete con 188 puntos. Esos son brutos, pero netos, xa, a cousa recúrtase moito porque só habería dous puntos entre Cachón e Ruilova. Sí, iría primeiro Cachón con 204 puntos, segundo Ruilova con 202 puntos e terceiro Coete con 188 puntos. Escoitamos a Diego Ruilova. Ha sido moi duro, ha sido un rally moi complicado, aunque non era moi largo de kilometraje, máis con a pérdida das dous pasadas de Labra, pero a climatología lo hizo moi complicado. Cada decisión en cada bucle era clave para haber llegado hasta aquí. Estamos muy felices, quiero dedicarle esta victoria a todo mi equipo porque creo que en este rally, más que ningún otro, será muy, muy importante la toma de decisiones y en cada momento creo que hemos acertado, hemos sido valientes cuando había que serlo y ya está, creo que es para estar muy contentos y vamos a luchar por el campeonato. Una victoria muy especial, ganar en casa. Sí, sin lugar a dudas, tenemos dos rallies en casa en todo el año y pues no quería que se escaparan los dos. Así que nada, muy feliz y ahora a disfrutarlo, que es un momento muy importante. Gracias. Las palabras de Diego Ruilova, evidentemente feliz, como decíamos, a terceira prueba. Ahí está, con su seu equipo, de lo que falábamos, a importancia do equipo neste tipo de rallies, ¿no? Sí, ao final é clave, non? Ao final é todo un conxunto, xa non é piloto e copiloto, ao final o equipo, ter o coche a punto, todo o que te poden aportar, sobre todo en coches destas características, é moi importante, non? Ao final, cando o conxunto está todo ordenado e está todo ben, as cousas sempre teñen que salir ben. En este caso, pois, a verdad que fixo un rally de 10, bueno, hai que se pon o campeonato outra vez un pouco máis emocionante, xa estaba emocionante abondo, para canto máis agora, non? Ahora quedan dúas probas de terra, que separan realmente por dous puntos a Cachón de Ruilova e despois está Coete por detrás un pouco máis separado, pero bueno, ainda Coete chega a terra, chega case o lugar onde se sente máis cómodo. Xusto, ainda hai campeonato, ainda poden pasar moitas cousas, na terra sempre hai máis imprevistos, así que eu creo que van estar moi emocionantes as dúas probas que quedan. Este último treito de tres grandas, Ruilova gañou, aí o teño reflectido, Cachón segundo no rally a 5,4, Coete Suárez terceiro a 18,3, Alberto Ordóñez cuarto a 1,09, Efrén Llarena a 1,10 e a 1,22, Álvaro Moñiz na sexta posición, Sergi Pérez, sétima posición, a 2,17, Gil Membrado oitavo a 3,33, Javi Villa, noveno, a 6,20, e Josep Basas pechando o top 10 a 6,25, a 5 segundos de Javi Villa. Coas imaxes repetidas deste treito, imos deixar esta conexión, este último treito do Rally Villa de Llanes, metendo
presenza de Jorge Cajiao e deseándolle toda a sorte do mundo para a seguinte dita. Gracias, Jorge. Moitas gracias por invitarme, así que nada, calquera cousa estou aquí encantado de volver a retransmitir outro rally e nada, moitas gracias a todos por escoitarnos e por ver o programa. Pois regresaremos coas seguintes citas deste supercampeonato que queda pechadísimo. Con Cachón líder con 234 puntos, Ruilova segundo con 212, terceiro Coete con 181. Saludos, moi boas tardes, desfruten da vida.